No segundo tempo, no minuto 58, primeiro gol do Deportivo, golazo de Diego Tristán. Vexan donde colle o balón, achégase a área e marca dun extraordinario dereitazo. Diego Tristán marcou así o seu primeiro gol na Liga de Campeóns desta temporada. O disparo do andaluz fixo inútil a estirada de Adiati.